Por todo. Sardiña, viviña. Un, dos, tres, tres. Sardiña, viviña. Más fuerte. Sardiña, viviña. Un aplauso para todos vos. Neste día, no que Mercado de Abastos, alén da dimensión literaria, vais a dar a coñecer o mundo a Banda do Peixe. Un aplauso para David Pastoriza. Moi boas, que tal? Como estamos? Vou arrimar isto aquí. Bueno, é un placer ter hoxe con nós a Xurxo, que veña a presentar, creo que a primeira presentación que tes do libro vai ser aquí. Isto é espectacular. É un debut mundial. Moitísimas gracias por montar esta festa tan bonita e tan diferente. Nada, Xurxo é mestre de mestres, Profesor, simplemente. líder carismático dos diplomáticos de Monte Alto, A modiño. Foi membro dos Tres Trebóns e agora na Orquesta Bravú Xangai. Escritor, cantos libros, Xurxo? Non levo a conta, pero 6 ou 7 por aí. Ni moito nin pouco. Un é Contos do Mar de Irlanda, A Gran Travesía de Chiruca a Macallás, Somos un pobo de artistas, moitos máis, e hoxe presentamos aquí a novela do Bravú. Actor tamén. Pero de actor fixen un papeliño. Lo que é aquela serie, Marías Vivas. Era moi bravú, Sí, que a serie era maravillosa, era moi bravú. Eu facía de mí mesmo, porque aquel tempo traballaba na radio, facíamos, claro, porque traballaba na radio e facía de mí mesmo. Era o furacán de Portosás. Era moi fácil, non tiña máis trascendencia. E tamén o que aparece no libro que guionista en Luar. Sí, señor. A ver, sí, pois mira, podo facer un comentario. Luar foi para min un programa que cambiou a miña vida. Claro, todo o mundo decimos Luar, tal, que facemos un pequeno chiste e tal. Eu recordo que estaba nas primeiras etapas de Luar, que coñecín o meu país, grazas á forza da cultura popular, apareceu unhas señoras moi tímidas, con unha rapaza moi hippie. As señoras moi tímidas subiron ao escenario, víronse coa mesma iluminación que Miguel Bosé, puxéronse crechas, afoutas, empezaron a tocar e empezou aí a revolución das pandereteiras. A rapaza era Mercedes Peón, e non cortaron o pelo. Ao día seguinte empezaron a chamar que en todas as casas, que en todas as aldeas as señoras cantaban, e non o sabíamos. E esa revolución empezou aí. Foi algo absolutamente maravilloso. Magnífico. E agora vimos a presentar a novela do Bravú. Bueno, sí, ese aplauso ás pandereteiras, non? Porque mirade, aquí hai xente nova, pero tamén hai xente nova como a min, máis ou menos. E naqueles anos, aos que nos gustaba a música galega, gustábanos, falo dos 80, finos dos 80, pois que a música galega estaba marxinada e seguíamos grupos de música folk, pois o vosto rock and roll non existían para o galego naquele tempo, seguíamos os gaiteiros, pero non sabíamos das mulleres. Non sabíamos que en cada casa, en cada aldea, estaba cargado de talento. Eran absolutamente invisibles. E que revolución tan grande, tan inmensa, que agora a música galega está fervendo, está andando polo mundo. Que artistas viaxan polo mundo? A nós sempre nos dicían, pero onde ides co galego? Co Alí Monteal. Como cantades en galego? Sempre dicíamos o mesmo. Nos cantamos en galego por motivos comerciais. Tiñamos razón. Que artistas andan polo mundo? Daqui desta terra. Os que cantan en galego. As que cantan en galego. Mercedes Peón, hai un par de anos, tocou en Nova Zelanda, non o sabemos. Toda a revolución das tanxugueiras. E eses artistas que reivindican precisamente as mulleres invisibles. Por eso que estamos vivindo nun tempo de conmoción e de revolución, e como proba este espazo da Praza de Abastos, que agora xa é unha sala de rock and roll. Precioso, maravilloso. Seguimos avanzando. Ese castelo. Unha couve. Nada, presentamos hoxe aquí a novela do Bravú, un libro moi próximo, non? Un escrito casi todo en primeira persoa. Foi o que máis me chamou a atención porque algo unha visión moi íntima túa, non, Xurxo? Quero que nos contes un pouquiño como plantexas a
a novela para escribirla así desde un punto de vista tan A ver, emocional. foi unha solución a un problema. Hai xente veterana que sabe de que vai o Bravú. Hai moita xente nova que non sabe. Conto brevemente. Nos anos 80, anos 90, ainda que vos parece increíble, había gurús que dicían que o galego non valía para rock and roll. Vou repetir e facer de todos. Oh! Había gurús que decían que o galego non valía para rock and roll. Ah! Que estaba moi ben para a música tradicional, a música folk, para o galego non, para o rock and roll non, para músicas emerxentes non, terrible. Apareceron os resentidos, racharon ese tópico e logo veu unha nova fornada que éramos nós, grupos de toda Galiza que facíamos o mesmo, o parecido. Tiñamos como referente a Mano Negra en París, a Manu Chao, a Nego Gorriac, en Euskal Herria, pero os impresentables de Vimianzo non sabían do Queimando o Riotea en Ponteareas e os Escornabois de Lorenzá non sabían do Rastreo de Chantada. Fixemos un congreso, tomamos un cocido e inventamos unha palabra, o Bravú, que é, como sabedes, tamén se di o bravío, o cheiro da carne do monte sin castrar. Por que? Porque queríamos facer música do noso tempo co cheiro de onde somos. E foi precioso. Houve grupos bravús, grupos antibravús, grupos que eran, que non eran, grupos que foron, que tal. Quer dizer, xúntanse uns rapaces nunha aldea, en Viana, en Chantada, inventan unha etiqueta e iso ten trascendencia. Foi maravilloso. Pero claro, vai pasando o tempo, iso vai se esquecendo, tampouco hai moito interés de divulgar que este país é un pobo de artistas e a nosa creatividade parte dende a base, non dende os grandes diseños. Pasaron 30 anos. E o ano pasado fixemos unha serie de un documental, todo ben, e dixo o meu editor de Xerais que tiña que fazer un libro sobre o Bravú. E dixe, non, Fran, chamase Fran Alonso, un gran poeta, tamén sai aquí na antoloxía. Dixe, Fran, non me apetece nada. A quen lle interesa agora se este grupo era Bravú, se outro non era. E dixe, non, pero home, xa tiño a cuestión planificada, ten o que facer. Pois nada, fíxeno e encontrei ese camiño que distí. Contalo en primeira persoa. O Bravú foi unha creación colectiva. O que falábamos antes con alguén, diante desa idea individualista da música, non, creatividade en colectivo. Falaba contigo aí atrás. Frente a esa idea do éxito, a máxima expresión do capitalismo levado á música é éxito. Un grupo empeza a ir un poquinho ben, di que ben, vas ter moito éxito. As miñas fillas, agora tiñen 15 anos, cando tiñan 8, vinas vendo en horario de máxima audiencia un programa obsceno nunha televisión pública. Chamábase... No, obsceno, dixen, obsceno. La Isla de las Tentacións. No, máis obsceno ainda, porque era unha televisión pública. Peor aínda. O telexornal. Operación Triunfo. O sea, como se pode dicir nun horario de máxima audiencia a xente nova que a música é para triunfar? Home, a música será para ser felices, para compartir, o que falábamos antes. E claro, Operación Triunfo, Operación Fracaso, porque o momento de hipocresía que vexo neses programas é cando se expulsan. Expúlsanos, entón fan un comentario e din: ha sido unha experiencia maravillosa, cabrones, hijos de puta, vamos matar a todos. Claro, diante desa visión do capitalismo salvaxe, crear desde abaixo. Bueno, entón contei isto en primeira persoa, dunha forma moi atrapallada, porque tiña que entregalo, traca, a toda velocidade, e chegou un momento que dixo, aquí non dou, aquí non son quen de facelo, non podo, porque hai que darlle moita cabeciña, faltame datos e perspectiva, que era a relación entre o Bravú e o Xaverín Club. Que fago? Como fago? E apareceu David Pastoriza, outro aplauso para él. Enviárame un traballo que fixeras equilibrado, con datos e tal, pedinlle permiso para meter medio traballo no libro, dixetes que non, e non só permitiu que metese medio traballo, senón que montase esta festa maravillosa. Moitísimas gracias. Muros, somos un pobo de artistas. Creo que contestamos a pregunta, non? Quero dicir que como un traballo colectivo, o Bravú, sí, o triunfo do colectivo, pois podo contalo en primeira persoa, porque cando falo de min, o que me pasou alucinante, estou falando constantemente de outras persoas e de outros elementos. Claro, hai un mito fundacional, ¿no? Que falabas ahora en Chantada, que eso tuvo que ser convocados por Richie do Rastrelo. Por Richie. Como foi ese día, Xurxo? Que é moi emocionante, sí. ¿no? Para mí foi moi... Este ano celebramos o 20 aniversario do Castañazo de Chantada, o gran festival de inverno. 20 porque hubo bastantes paróns. E todo empezou porque nun agosto, no ano 93, Richie, batería dos Rastreros, sabedes a canción Tractorada?
Non pasarán tractorada, non pasarán. Ben, pois dixo, íamos facer un magosto alternativo. E fixo, e foi nos baixos dunha obra. Foi para min, quizá, a experiencia máis psicodélica da miña vida, porque era os baixos dunha obra pequeniño, un par de focos apuntando os ladrillos, esa luz laranxa, había nenos pequenos punkis con cresta, e foi precioso, lindísimo. Veo a policía que quería prohibir o acto porque non había saídas de emerxencia. Home, non había paredes. Era toda unha saída de emerxencia. E dixemos, pero Richie, por que ano que ven tocáramos os rastreos diplomáticos, por que non chamamos a outros grupos que tamén están facendo rock en galego con esta vehemencia? E, efectivamente, xuntónos nunha aldea, en Viana, no medio do frío, no medio do inverno, na bodega se chama El Caballero de Viana, pero é coñecido como o Sistema. Sí, porque o señor di, no verán o Sistema a tomar churrasco, no inverno o Sistema a tomar cocido. Como era inverno tomamos cocido, o que vos dixen, viñemos grupos de toda Galiza. A ver, os que éramos quen de contactar, porque non había nin internet, ni teléfono móvil. Oh, increíble. Mandounos unha carta postal, escrita mecanografiada. E ali, aos postres, dicimos, como nos imos chamar? Había varias propostas e quedou o Brabú, como vos comentei. A parte de Brabú, el rimaba, ser unha palabra tan eufónica que se expande, se condensa, rimaba pola catarreira, rimaba con unha única canción que tiña en galego Sinistro Total, que era o grupo que máis nos gustaba, que era Corta o pelo, Landrú, chan, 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 corta o pelo, Landrú. E foi algo moi lindo. E a propia noite de fundación de Brabú, como xa tomáramos un vaso, poden ser dous, os postres, casi nos desfacemos xa. E casi acabamos a golpes entre nós. Sí, porque empezou o debate, todos aí vehemencia, non? Imos cambiar o mundo, estamos aquí reivindicando a aldea, reivindicando o barrio, reivindicando a aldea. A aldea. Unha das formas de dominio que temos máis grande neste país é esa cosmovisión totalmente aceptada do rural e do urbano. Home, que é eso do rural? Pois que dices alguén que diga que eu son do urbano. A aldea, cando todos vimos da aldea, todos somos da aldea. Ben, eso podemos falar despois. Estábamos ali con esa vehemencia, todos contentos, e surdiu o problema. Empezou un debate así aos poucos, pero que logo non tiña volta. O debate era se éramos nacionalistas ou se éramos anarquistas. Fuá! Pero unha tensión, e xa todos cabreados, algúns grupos se queren marchar, non avanzamos, e entón soou un asubío, e non se fadelo así que o tal, era Sofío de Labañou, a miña compañera, e dixo, así coa man, unha rapaza poderosa, un pouco escarranchada, a man aquí na cadeira, e dixo, un momentiño, por que estamos aquí? Polo galego e polo rock and roll, non? Pois eso, superouse o debate, e o Brabú, que nos unía? O galego e o rock and roll. Esa foi a noite maravillosa. Pero non hai que aplaudir, estamos isto unha conversa, estamos intervindo. Hai un capítulo que a min que falas de Brabús relacionado con todo o mito fundacional, Brabús, para Brabús, anti-Brabús, e faz unha confesión que é non bastante peculiar, que me chamou a atención, que é cando falas dos heredeiros. Claro. Podo lela a confesión? Sí, claro. Se fose adolescente, levaría con fachenda a camisola dos heredeiros. Sí. A ver, é que os heredeiros son un grupo, que podemos decir, absolutamente maravilloso, transgresor, que chegou a maiorías, e que chega a maiorías, que nos descubriu, por exemplo, a nosa banda, que o galego tiña outras músicas, tiña música do Seseo, e pensaba que o Seseo que se acabara con Rosalía de Castro, non Naster. Que ocorreu? Que os heredeiros, cando foi a xuntanza fundacional, viñeran, pero depois, aos 2 días, dixeron que eles non lles interesaba isto, e fixeron moi ben. Non lles fixo ninguna falta. Tiñan un camiño maravilloso e fecundo. Que ocorre? Que durante moito tempo tiveron que soportar, en cada entrevista, explicar que eles non eran Brabús. Tanto tempo que o Brabú foron dúas cousas. Esta acción conxunta dos grupos queremos cambiar o mundo, pero tamén se convertiuse na etiqueta dun tempo. E chegou un momento en que todos os grupos que cantaban en galego se decían que eran grupos Brabús. E houve que dicir que non, é dicir, que xa está. E que xurdisen, non foi o caso dos heredeiros, pero despois, unha xeración que dicían que eran anti-Brabús, ese foi o maior triunfo para nós. E incluso hoxe en día, escoitase moito, e está moi ben, grupos que din, non, é que nós cantamos en galego, pero non facemos ningún tipo de reivindicación.
como poñendo en cuestión o que facíamos nós, iso. Ese é o noso triunfo. Era o que queríamos, que se cantase en galego con normalidade absoluto, que non fose un elemento marginal. Claro, os tempos viraron, pero para peor. Na música non, é unha revolución. Nos nosos tempos, dicíanos que o galego non valía para o rock and roll. Agora estamos moito peor. Agora dinos que o galego non vale pas matemáticas. Levades a má cabeza. Pas matemáticas. Oh! E asumímolo. E parece nos normal. Cando eso levara o galego a unha situación predemocrática. Acaba de 50 anos de que morreu o outro. Na época da pretransición, todo o mundo entendía que o galego era unha lingua plena, que valía para todo. E agora estamos nunha situación absolutamente extraña, onde o galego se lle renega a condición de ser unha lingua científica. Que lle digan aos enxeñeiros nucleares brasileiros que a súa lingua non é unha lingua científica. Ben, pois esa era a cuestión. Os heredeiros non eran bravús, non son bravús, pero sempre un grupo maravilloso. Pero sirveu toda esta tensión para, bueno, tensión que había para fortalecer a música en gallego. Claro, efectivamente. Deixamos de estar nas marxes para estar no centro. E mesmo houve debates. Eso é moi curioso. Porque nós sempre estivemos no retello. Non é literatura. Sempre chegábamos a un sitio, non é como agora, que está todo montado. Cando chegábamos a un sitio, decíamos, onde hai que enchufar? Estábamos sempre na marxe. Sin embargo, estando na marxe das marxes, deixou pegada dun tempo. E iso é moi importante, sí, señor. E agora crease todo un discurso. Podemos decir que o Bravú foi unha tontería. Pois sí, foi unha tontería, que pasa? Ou foi algo maravilloso, como vexo eu, pero aconteceu. É dicir, cando ninguén esperaba nada da música emerxente, daquela xeración de xente nova, pasou algo que foi unha anomalía, como está pasando agora. É dicir, esta maravilla que este pequeno país da fin do mundo, a pesar de estar nunha condición hiperperiférica, e nos recordan constantemente, cuidado que vos estades aí para producir enerxía eólica, para poñer celulosas tipo Altri, e non vos queixedes. A pesar desa visión, queixámonos e estamos sendo centro de creatividade. E agora vou, como centro de creatividade, Muros, non? Onde todos os artistas, esa se sabe. Fora desa anomalía tamén hai un relato que contas aí que viaxas a Lorient, ao festival, e contas unha aventura aí que é cando vos te marchas no medio dun concerto dos Pogues para ver outro concerto. Marchas, quen estaba tocando? Claro, a ver, non sei vos, outra xeración, pero nós, na Coruña, uns rapaces de barrio, onde empezamos a tocar todos? Na parroquia. Aí onde, por un lado, onde se deixaban tocar, e por outro lado, onde podías ter un local de espazo, non? Entonces, claro, viñemos coa cuestión da música folk, era o galego, pois había que fazer música folk. Pero claro, eso non seremos moi maliños, tocábamos moi mal. E para fazer música folk hai que ser moi virtuoso. E aparte, faltaba un chisco de forza. Fomos tocar con ese grupo que teñamos, chamábase Belida, a Lorient. Había unha rapaza que estivo en Lorient hai pouco, que fixo a revolución coa pandeireta, non sei por onde anda. Marijó ali. Aí estás, non? Claro. E sentimos o mesmo, non? Galicien, o sea, a música galega, que chegaba con dificultade en Madrid, en Bretaña, en Lorient, éramos o centro. Entonces, dixenos, ide ver uns rapaces irlandeses que son extraordinarios, que están moi ben, e fomoslos ver. E eran os Pogues, de Pogues. E dixen, que panda de borrachos. E marchei, porque tínhamos que ver unha cantante de Cornualles que se chamaba Luciana Wolf, creo que era. No, Brenda Bruton. E marchei. Pero claro, aínda hoxe arrepíntome de perder ese concerto dos Pogues iniciáticos. A música dos Pogues, que logo foi a referencia absoluta, xa vos lo dixen. Os Escornabois, os Rastreos de Chantada, coñecíamos a Mano Negra en París, a Neu Gorría no País Vasco, a Flaco Jiménez en San Antonio, Texas, aos Pogues, e logo coñecemos que eran igual de vos, solo que ninguén os consideraba a charanga do Cuco de Velli. Vale, falamos despois. Vamos. Pois esa cuestión, deixamos os Pogues e logo mira que fun detrás deles, e cando vin a Maguona, na Coruña, en fin, moitas historias. Que guai. Non vamos facer tampouco un spoiler da novela. Se total non a vai ler todo o mundo, non pasa nada. Aquí viñemos contar os contos, non? O importante é o rock and roll despois. Un dos contos é esa personaxe que é casi Cataluña, non? Que aparece aí como se fora un personaxe máis na novela. Un lugar onde se xuntaron moitísimas
colectivos, non? Se mesturou todo e aí creastedes un ponte de cultura que foi tremendo, non? Sí, unha ponte de cultura pero invisible. Dos que estades aquí, quen ten familia en Barcelona? Ninguén, non o podo creer. A ver, levanta do brazo para... Alguén ten familia en Barcelona? Solo unha rapaza. É moi extraño. A comunidade de inmigrantes dentro do Estado máis importante de Cataluña é a comunidade galega. Centos e miles de galegos e galegas que viaxaron a Barcelona nun tren que duraba horas e horas. As garotas da Ribeira, Sofía e Paola, do Son e de Carnota, que aparecen aí, coñeceronse en Barcelona. E viaxaban nun tren que, como tardaba tantas horas, chamabanlle o Xangai. O Xangai ou o Xangai. Tanto ten. O produto maior dese encontro nas montañas de Barcelona, nos barrios pobres, de inmigrantes galegos e andaluces é a gaiteira Susana Seivane. Non sabedes este conto, non? Ben, inmigrantes. E o pai de Susana, de Meira, dali de Chao do Pousadoiro, grandes gaiteiros. A nai, de Soriguela del Guadalimar, provincia de Jaén, tíralle do aire. Coñeceronse en Barcelona. O día da festa, Susana Seivane toca a nai cancións da Pantoja coa gaita para alegrala. E no alto, na Barcelona pobre, hai un centro que se chama o Ateneo de Nou Barris, dos 9 barrios, que era unha fábrica de asfalto que a veciñanza ocupou para convertirlo nun centro social. E ali hubo e hai, o que pasa que, claro, xa non están tan metido, unha intensidade cultural brutal. Aí chegou Nacho do Garbanzo Negro, un grupo pan-europeo, e creou a Avenida Atlántica. Subíamos todos os anos nun Castromil, 60 artistas galegos, ali a Barcelona, a facer a revolución. E é moi bonito, Barcelona está presente por todas partes. O que pasa é que non o sabemos. As dinámicas, parece que un grupo galego valle ben e onde ten que ir? A Madrid. Está moi ben ir a Madrid, pero que existe ese vencello con Barcelona. A proba máxima dese vencello con Barcelona son as garotas da Ribeira, que, agora si que fago spoiler, creo que vai haber unha cita, non delas? Nacín alerta, coa boca aberta, cheguei a este mundo chorando, pero contenta. Nacín sen tetas, sin coletas, sen os fíos dunha marioneta, respirando aire puro e cajando duro. Anos 90, Barcelona multiculti, a música mestiza. Ibas ali polo barrio do Raval, ibas polo barrio gótico, bares mestizos con epicentro en Manu Chao. Manu Chao era Deus e alrededor del músicos brasileiros, músicos marroquinos, músicos franceses, pero a alta noite quen mandaba? Quen eran as donas da noite? Sofía e Paola, dúas galegas no miolo de todo este asunto, e nada sabemos de todo isto. Por eso que me crea frustración, porque me vai facer un traballo sobre Bravú, agora imos enterarnos ben. Por eso, Barcelona está agardándonos. E por eso, o grupo que temos, que é esa representanza de amigos, chamámoslle Orquesta Bravú Xangai, en homenaxe a ese tren que trouxo a tantísimas persoas dende o Mediterráneo aquí a Galiza. E outra experiencia que aparece no libro, pois é esa viaxe tamén a Lyon, non? Convocados por sí, claro. Pero vouche facer unha pregunta antes. Que significou Xosefa de Bastavales en todo eso? Vos coñecedes a Xosefa de Bastavales? Alguén a coñece? Sabe algo dela? Pois unha desas mulleres invisibles, unha pandereteira maravillosa. A ver, intento resumir. O Manu Chao tiña un grupo que se chamaba Mano Negra, falou moito del, sabedes? El dera a volta ao mundo con Mano Negra. Acabara a Semana Negra e viñera por aquí buscando as orixes, porque o pai era de Vilalba. Tiven a sorte de coñecémonos en Madrid, e o home viña deprimido. Decía, mira neno, eu con... Non dicía mira neno, pero esa era a intención, non? Mira neno, eu con Mano Negra tocamos en Xapón. Depois fomos a concertos de J-pop en Estados Unidos. A música que se escoita en Xapón e a música que se escoita en Estados Unidos é exactamente a mesma. Este mundo é demasiado triste. Este mundo é demasiado aburrido. Este mundo é demasiado aburrido ata que coñeceu a súa veciña, Xosefa de Bastavales, pandereteira, e de coñeceu a Pinto de Herbón. Recordades a Pinto de Herbón? Que lle fixo a canción dedicada ao invento máis grande da humanidade. Cal pensades que é, segundo Pinto de Herbón, o invento máis grande da humanidade? Cal? Oh? Non. Pinto de Herbón. Cal é a máquina máis perfecta para transformar o mundo? Veña, decide algo. Fubulín non.
Ese foi Alexandre de Fisterra. A ver, decide. Pero unha máquina, ten que ter motor. Segundo Pinto de Herbón, agora un inciso, a máquina máis perfecta para cambiar o mundo, para transformar o mundo é a motosserra. Entón, cando vos lo diga, decide única e exclusivamente a motosserra. Facemos unha proba, 1, 2, 3. Estamos seguros, terra de artistas, vamos. 1, 2, 3, a motosserra! Esas palmas. Era cha miña única ansia, a motosserra de color laranxa. Veña, a motosserra! Eu con ela era un experto, iba pro monte, deixaba o deserto. Forte! A motosserra! Preguntoume a Garda Civil, es una Husqvarna ou es una Steel? A motosserra! Chegou o día da desilusión, cando a motosserra non pasou a revisión. A motosserra! E agora cantamos todas. La, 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 la. La, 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 a motosserra! Resumindo moito, porque é a cousa máis longa, bueno, un aplauso a este corro do peixe da motosserra. O Manu Chao chegara deprimido, coñeceu a Pinto de Herbón e se lle pasou a depresión. Entón dixo, quero facer un encontro de música emerxente e creativa aquí en Galiza. Que foi a Feira das Mentiras, no ano 98. Pero quero xuntar a xente que eu conozo, tamén brava da parte de Francia, que era a Caravane de Quartiers. Entón, antes de vir os franceses aquí, fomos nos a Francia, a Lyon. Entón dixenos, queredes ir tocar a Lyon? Claro. Home, non. A ver, cando coñemos o avión? O avión. Ides en Castromil. E fomos en Castromil, pero dando unha pequena volta, pasando por Madrid para coller a Paranoia e logo por Barcelona para coller a Lumbalú. E levábamos con nós a Xosefa de Bastabalas, a veciña de Manu Chao. E como él naquele tempo non tiña teléfono, deixaba o teléfono da veciña. E cadrou que foi de festa, de canfurnada, 2 ou 3 días, e cando volveu, tiña 50 recados, cando volveu, xa lle dixo a filla de Xosefa, xa lle dixo Nina, aí vengo desaparecido. E outro fixo a canción. Me dicen el desaparecido, cuando llega nunca está. É dicir, este home tocaba coa terra. Bueno, entón dixo a Xosefa se quería vir con nós tamén a Lyon. E ela dixo, un momentiño, eu en Lyon nunca estive, pero teño un sobrinho que é de León, así que vou. E veu. E coa pandireta, dalle que teste. E dixen, Xosefa, por favor, muller, hai moita ruta, acouga un pouco, vas quedar afónica. Sí. Aos 50 kilómetros, a fónica redonda, non se entendía nada. Chegamos a Lyon e chegou o momento da actuación. Estábamos nun palco, bonito, a carpa dun circo, público multiculti, había arxelianos, irlandeses, franceses, de todas partes, e estábamos tocando nosos diplomáticos, reforzados con Manu Chao, e a Xosefa tiña que ser ao final de todo, coa pandeireta, en plan etnográfico, tocar un par de peciñas delicadas. Pero que pasou? Equivocouse, ou equivocárona, saliu antes de tempo e viuse no medio de todo o boureo. Estábamos todos ali dalle que tes e ela no medio. Pero en vez de apoucarse, puxose poderosa, empezou a tocar a pandeireta, recuperou a voz e o público todo acabou berrando Xosefa, Xosefa, Xosefa. Ela non sabía moi ben onde estaba. O público non sabía de Galiza nin pouco nin moito, pero foi comunicación maravillosa. E ao final de todo, a xente viña a darlle bicos e apertas. Entonces, ela daba bicos e apertas a todo o mundo e dicíalle, e la tuya por si acaso. Como non entendía o que lle estaban dicindo, e la tuya por si acaso. Quere decir, temos esa infraestructura ou ese aparato do que é a música, do que e logo está a verdade. A verdade da música que é a emoción. Eso que dicía Luisa Villalta. Non hai alta cultura nin baixa cultura. Hai emoción. Se ti faz unha sinfonía con contrapunto e fuga e non emocionas o público é un exercicio. Se ti cantas un canto de bercio moi humilde, este neniño pequeno ten janiñas de dormir. Se o meniño queda dormido, cumpriches a máis alta función poética. E iso é o bravú. E iso que está pasando nesta xeración. Diante dese discurso unívoco do que ten que ser, do poder, a revolución das persoas.
que nos facemos grandes, como está pasando hoxe, cando traballamos en colectivo, cando se xuntan que foran 50 grupos de muros, Casi todos. todos os grupos de muros que subides para darlle emoción e futuro a esta banda do peixe, porque estamos no mercado do abastos. Falas do papel de Manu Chao, non, Xurxo, que é fundamental no Bravú, e todo o que representa el, pero xa solo tamén a nivel de comunicación e de medios de masas, tal, pero hai outro capítulo do libro que é a cucomanía. A cucomanía, Cuco de Velle. Que figura, non? Que pasar dun extremo de Manu Chao, que está aí arriba, claro, a unha charanga rural e a telo como unha figura. É porque somos un povo de... Claro, é que... A ver, sigo coa enquisa. Quen de vos coñece o Cuco de Velle? Marco. Hai un que levanta o brazo. Quen coñece? Pero levanta o brazo. A ver, quen é de Ourense? Bueno, pois aí estamos. Pero é de Ourense, sí? Pois o conto é que nós estábamos flipados co que facían, xa comentei, Mano Negra, Franco Jiménez en Texas, e resulta que uns señores en Ourense, nunha palleira dunha casa, facían exactamente o mesmo. O Cuco de Velle, ao lado de Ourense, empezou a vender viño na súa casa, puxo un mostrador, no mostrador unha diana dun bombo, e empezaron aí a misturar músicas, e naceron cancións maravillosas. Poño un exemplo. E da que non xeades de Ourense, seguro que coñecedes a versión, os ovos, do San Benitiño deles. San Benitiño do Llorredo... Esa non, a outra, a deles, que di así. Hai que dicir Duduá, vale? Se vas o San Beniti, Duduá, esas palmas. Se vas o San Beniti, Duduá, se vas o San Beniti, Duduá, se vas o San Beniti, Benitiño. Un pouco máis de aire. Non vayas o de paré, Duduá, non vayas o de paré, non vayas o de paré, de paredes. Que hai outro máis milagrei, Duduá, que hai outro máis milagrei, que hai outro máis milagrei, milagreiro. Se vas a San Beniti, tú non vas, se vas a San Beniti, eu non vou, se vas a San Beniti, ai, mi madre. E aí poñen a copa na cabeza e dan voltas, non podo facer, e cantan. Ai, la, la, palmas fortes. Ai, la, la, la. La, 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 la. La, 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 la. Forte. La, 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 la. Veña, banda do peixe. Ai, la, la, la. La, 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 la. Hey. La, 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 la. La, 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 la. Esta canción é tribal. Calquera de Ourense sente esa canción como que está no ADN, que está no máis fondo. E quen a compuxo? O Cuco de Velle? Non. O señor Pichis que tocaba o clarinete nesa charanga? Tampouco. Un inglés que é poli? Tampouco. O autor desta canción tribal ourensá é un cantante italiano chamado Toni Dallara, triunfador do Festival de San Remo. Non entendemos nada, non? Non entendo nada. El fixeron unha canción que chamaba Norma, que decía así: yo voy a quererte a ti, yo voy a pensar en ti, Norma mía. A canción entrou na palleira sendo Norma e saiu sendo se vas o San Beniti, Duduá, se vas o San Beniti, Duduá, se vas o San Beniti, Benitiño. Esto sí que é música mestiza. Esto sí que é unha factoría de creatividade. Que pasa? Eso nunca sairá en ningún suplemento del País nin en Radio 3. Por qué? Porque só sabemos ver unha parte. Ten outra canción que tamén seguro que coñecedes, que é O Paraguas do Xosé. Vamos, hai que dicir do Xosé, pero con pulso, non para atrás. E o Paraguas do Xosé, é un paraguas moi malo, do Xosé, si le caen 4 gotas, do Xosé, ya se le obedece el palo, do Xosé. Esas palmas, es por eso una ambulata, do Xosé, por moi mollada que este. Non se poría debaixo, de onde, macho?
do paraugas do Xosé. Palmas! E o que meu é meu, é meu, para, e o que teu é teu, é teu. Eu non quero que vayas dicindo que tumba, que dalle, que tal, que David, para, eu que meu forte, eu é meu, la, e o que teu é teu, é teu. Que eu non quero que vayas dicindo que tumba, que dalle, que tal, que sei eu, para, que tal, abaixo, que sei eu, abaixo, dararara. Que tal, que sei eu, para, que tal, que sei eu. Coro do Peixe. Bueno, por esta canción estuve investigando Ico, e que era unha canción de un cantante andaluz que se chamaba Paquito de Jerez. E a canción era "E el paraguas de José". E que pasou? A palleira, que non só que se viu como referente a xente nova, perdón, a xente adulta na palleira tomaba viño. A xente nova tomaba Fanta. Pero aprenderon a técnica. E un daqueles rapaces novos que paraban na palleira, andando o tempo, colleu un libro de Eduardo Galeano, Las venas abiertas de América Latina, e leu estes versos. Licor de las verdes matas, tú me tumbas, tú me matas. E inmediatamente transformouse en... do negro café. Que me tumbas, que me matas, licor do negro, esas palmas. Fazme andar a catro patas, hey, licor do negro café, hey, que se pode decir non, licor do negro café. Deixame poñerme en pé. Somos un pobo de artistas, é unha factoría de creatividade. Falan os críticos disto? Non. Saben os medios de comunicación? Non, pero é maravilloso. Por certo, contei isto nun artigo, Estrapacico, la Matumbá, o Sonoro Machín, despois. Escribimos, chamoume o irmán e díxome, Xurxo, moi mal. Non se pode escribir estas cousas. Hai que documentarse ben. Pero o que fixe? Home, estás desprestixiando a ti e desprestixiándonos a nós. Pero que fixe tan mal? Iso, home, dixeches que a xente nova tomaba Fanta e tomaba Mirinda. Que é outra referencia. Seguimos avanzando. Bueno, pois... sí, vamos a ir acabando, pero hai xente que hoxe non pudo estar aquí, que tamén quería preguntarche cousas, non, Xurxo? Vale, vamos lanzar unhas preguntas de tres persoas que conoces e que teñen moita relación contigo. Vale. Como que traballaches, Vamos ca primeira, vale. Bueno, pois aquí vai a primeira pregunta para Xurxo, que é a seguinte. E é, se el poidera elexir entre un personaxe histórico galego, pode ser vivo ou morto, pero podendo elexir, xa é voluntad del, para compartir un bo xantar e unha boa sobremesa e ter unha conversa profunda e interesante, poder escribir posiblemente algo referente a esa comida, a quen elixiría? Sabes quen é, non? A Rafa do Caimán. Rafa do Caimán do Río, Tea. Claro. Sabe de Rafa, non? Homenaxe a Rafa. 1, 2, 3, 3. Estou na lavadora, sacaime pronto de aquí. Pois é moi fácil. Ele sería Alexandre de Fisterra, o inventor do futbolín. Todos xogamos o futbolín, é unha máquina maravillosa. Pero o importante é a historia que está detrás del. Un rapaz da Coruña, era anarquista da CNT, en Madrid, recibe un golpe de un obús, lévano a un hospital para meniños en Montserrat, e como hai xente mancada, inventa para eles o futbolín. E logo marcha a Francia, o exilio, marcha a América, e convírtese no editor de León Felipe, por exemplo, di que só gañou diñeiro como editor cunha novela, que foi a novela de Mario Moreno Cantinflas, o único tal, e ademais de todo iso, era como un dandy, coñecido en Madrid. Cando lle dixen que fixéramos unha canción ao futbolín, díxome, quedamos nun bar. Vos recordades aquela película, El día de la bestia? Sí. Sabedes cando estaban colgados ali nun flux que poñían Sueps? Quedamos nese bar, no bar Manila. E dixe, e como nos imos recoñecer? E Alexandre, díxome el, yo siempre reconozco un gallego cuando lo veo. E recoñeceu.
E era unha mistura, era un tipo alto, guapo, era unha mistura entre Valle Inclán, polo seu verbo, e Corto Maltés. E cando foi ao final da Feira das Mentiras, houve un campeonato de futbolín e entregoulle o premio. Entonces dixo que el quería bailar unha muñeira. Dixe, pero home, tiña casi 80 anos. Estás seguro? Dixo, sí. Así como os vascos bailan o aurrescu, en sinal de dignidade, eu quero bailar unha muñeira en sinal de vencedores. Bailar unha muñeira, home, claro, xa non lle daba o peito, non estaba totalmente aí, xa non tiña folgos. Entón dixenlle, digan as palabras de remate. E dixo el, de remate, que continúe! Este é o noso. Inventa o futbolín, inventa a tralla brava, Alexandre de Fisterra, moito traballa. Esas palmas, a velas vir, a velas vir, a velas vir. Unha partida brava de futbolín, a velas vir, a velas vir, a velas vir. Unha partida brava de futbolín. Alexandre de Fisterra, maravilloso. Somos un pobo de artistas. Pois a seguinte pregunta ven en Shanghai. Teño que acertar, Bueno, creo que se presenta esta persoa, vale. Lanzamos esa, que? Hola a todos, aquí Paola Beiro, Jarota da Ribeira, desde Barcelona. Un aplauso para Paola. Rabia de non poder estar hoxe, precisamente hoxe, aí, que é un día grande para as jarotas. A miña compañeira cumple 50 anos e o meu grandísimo e admirado Xurxo Souto presenta o seu novo libro, que aínda non lin, pero que o juro maravilloso, sobre o Brabú. É que eu que fago aquí en Barcelona. Que coño fago aquí en Barcelona? Pero aquí estou. O mundo é así. Non se pode. Dixéronme, Xurxo, que che faga unha pregunta. E vouche facer. Neste novo libro, eu sei que ti vai abordar, eu vou ao meu, o xénero, porque as jarotas tuvemos unha misión no Brabú, encher un furado, porque eu sentíame moi identificada, pero eran todo pirolas, faltaban pachochiñas. Recorda, Xurxo, eu sei que ti eres unha pirola consciente, e seguro que neste novo libro abordas. Teño días. Estou vendo, preocúpame tamén, porque estou vendo grupos maravillosos, agora en Muros están de moda, pero sigue habendo moita pirola e pouca pachocha. Que pasa con eso? Non digades que non salimos porque non queremos. Morra xa ese conto, Morra xa ese conta. Arriba as pachochiñas. Arriba esas pachochiñas. Xurxo. Estou de acordo con Paola. Dicía, en que cambiou o teu pensamento nos últimos 30 anos? Son unha cousa, na cuestión das mulleres. Dicíamos que non éramos machistas, pero sí éramos moi machistas. Seguimos sendo, pero menos, claro. Vamos aprendendo, vámonos levando polo rego. As mulleres no Brabú non tiñan, a hora da verdade, non tiñan ninguna función. A única función que tiñan era ser as mozas dos grupos, quitando estas maravillosas excepcións que abriron camiño, como as garotas da Ribeira. Ou esta rapaza que vedes aquí na portada do libro, chámase Marisol Manfurada. Está enriba dun coche, non sei que marqué, diante das galerías da Coruña, e estaba protestando contra a expulsión dos pesqueiros. A mellor algo pasou tamén aquí en Muros, non? Cos pesqueiros para poñer yates. Cal era a imaxe tradicional da Coruña? A Torre de Hércules, as galerías e os barcos pesqueiros. E había unha pancarta que decía: Paco, por Paco Vázquez, esto no es Marbella, tú no seas Gil. Marisol Manfurada, que tamén foi moi bonito, porque era unha rapaza, e é unha rapaza, que tiña necesidade de comunicarse poéticamente, e en vez de seguir ir aos círculos poéticos habituais, sentiu que o seu lugar estaba aí no Brabú. Pero sí, éramos moi machistas. Pero non estou de acordo co que está dicindo agora, porque hoxe en día a música galega, que está vivindo unha revolución absoluta, é a revolución das mulleres. É dicir, é grandioso. O que dicía antes, que artistas andan polo mundo? As que cantan en galego. Digo as que cantan en galego. E non só esa xeración de mestras como Mercedes Peón, ou como Xía Pedreira, ou como Xía Senlle, ou como Sones Ivane, senón a revolución que chegou coas Tanxugueiras, as fillas de Casandra e todo o que veu despois. Entón, cal é o referente maior da música galega contemporánea? Para nós, a referente maior só dicen 50 veces. Mano Negra, a Changa Cuco de Velle, Franco Jiménez. Para eles, para esta música emerxente, absolutamente moderna, absolutamente elegante, absolutamente cool, quen son? As pandereteiras, as vellas invisibles.
Medre o poder das mulleres. Arriba esas pachochiñas. Podo contar unha cousa de Paula? Podo contar unha cousa de Paula? Mirade, teño visto temperamentos vehementes, temperamentos que saben moverse no fío, no gume da navalla, e logo está Paola. Está máis adiante de todo. Foi alumna túa, non, Manolo? Paola é de San Mamé, de Carnota, pero leva a vida toda conexión Xangai en Barcelona. Entón, últimamente, é unha pequena anécdota. E xogamos tamén cos tópicos, os presuizos, pero, en fin, neste caso é para ponernos en contexto. Fóramos un concerto que tocaba, como sempre, Manu Chao, en Barcelona, hai uns anos, 4 ou 5 anos. Nun escenario estaba Manu Chao, e no outro escenario estaba Fermín Muguruza tocando cos músicos que viñeran de Xapón. Algo alucinante. Rematou o concerto, eran as tantas da mañán, a outra garota da Ribeira, que tamén sei no libro, Sofía, que hoxe cumple 50 anos, pois teño que ir ás montañas. Despois, pois teño que coller o avión, entón estivemos facendo tempo. Dixemos, hai algo que parece aberto. E fomos. E era un club xitano, eran todos xitanos, estaban de festa. Eran tan xitanos, que na máquina dos discos, tiña máquina dos discos, e vas a poñer os discos e poñan Los Chichos, Los Chunguitos, Camarón. E no momento así do clima, xa estábamos alinos, con timidez, tomando un vaso, de repente ven esta Paola e di, a ver, quitade unha guitarra, tocade a guitarra. E di un rapaz, non tenemos. E di, como que non tedes? Gitanos de mierda, que gitanos sodes este que non tedes unha guitarra? Tenemos un violín, vou che espetar o violín na cabeza. Non sei, Paola, van nos matar. Non nos mataron, porque Paola é maravillosa, e esa comunicación, que pode dicir esas palabras que serían tan terribles noutro contexto, porque é un artista inconmensurable. Como digo eu, a min Paola e Sofía teñenme totalmente extasiados, maravillosas. Bueno, pois agora xa lanzamos a última pregunta. Creo rock and roll. Que antes do rock and roll vamos a levar tamén, porque unha parte do Bravo tamén foi a poesía, non? Claro. Agora vamos ca última pregunta, despois pasamos. Compañeiro teu na locución, e despois un grupo que levou tamén a siguiente fase o Bravo. Sabes quen é? Bituco. Canto traballaches? Bituco de Ruxe. Claro que sí, maravilloso. Moi boas, aquí Bituco, para facerlle unha pregunta aí ao mestre Xurxo. Eu quería saber se estas alturas se bota algo de menos daqueles tempos iniciáticos dos diplomáticos de Monte Alto, do rock Bravo, fuxindo de nostalxias e daquilo de que calquera tempo pasado foi mellor, pero se hai algo que hoxe non hai e daquela sí que había, é que se bote de menos. E xa aproveitando esta oportunidade que me dades aí as amiguiñas e amiguiños de Muros, tamén preguntarlle se queda algún soño por acadar, se queda algo por facer, algo que lle faga moita ilusión e que ata agora pois non se poidera facer no mundo da música. Na máis iso, moitas grazas, un bico forte para todas e para todos, e un grande para o Xurxo tamén. Sabedes, non? Bituco, do grupo Ruxe, coñecedelo ben, un aplauso, por favor, para o Bituco. A ver, eu creo que definitivamente non, eu non boto nada en falta. Porque, dicimos, a nostalgia, hai unha frase que sai aquí, na antítese da morriña está o Bravo. Frente a esa idea churiquenta, que sempre nos aplican os galegos, que temos que ser melosos e melosas e churiquentos, o Bravo é a vehemencia. Naqueles anos 90, foi un exceso de creatividade. Hubo un apoio, efectivamente, decidido por parte dos medios de comunicación, por parte da Radio Galega, a Televisión Galega, co Xabarín. Agora ese apoio non existe, pero é igual. Eu pensaba que con a chegada do Partido Popular aos medios de comunicación e ese ir laminando toda esta idea de creatividade, pois que isto ia a esmorecer. E que va? Xurdiu algo ainda máis poderoso, porque o que está acontecendo agora na música galega é fantástico, diverso, en moitas claves, en moitos estilos, e o fundamental, un pequeno país, 2 millóns de persoas, temos un discurso para dialogar co mundo. E iso é grandioso. A forza do talento. O talento emerxente, nós fixemos o que fixemos, e o talento emerxente é ainda máis grande. E se me queda algo por
por algún soño. Non me queda ningún, porque o meu soño vai se cumplir agora. Eu tiña un soño de facer unha presentación dun libro que acabase sendo un concepto de rock and roll, neno. Está todo muros aquí para actuar. Moitísimas grazas. Bueno, gracias a ti, Xurxo. Ahora vamos dar paso a as fanfurriñas e a Cris para ler un poema da persoa que hoxe cumple 50 anos, que é Sofía Tarela, das Jarotas. O poema chamase Devorando o mundo, nacín alerta. Ese aplauso para rapazas. Está aquí no libro, se queres. Sardiña, viviña. Nacín alerta, coa boca aberta. Cheguei a este mundo chorando, pero contenta. Nacín sen tetas, sen coletas, sen os fíos dunha marioneta, respirando aire puro e cagando duro. Nesta terra de mulleres que cargan coas bestas e sementan berberechos na ribeira e patacas na leira. Levan nos ollos un sol que non queima e na boca un limón maduro. Velaías tes cagando duro, mazando sen erguer o puño, atando e desfacendo nudos. Eu nacín nun punto entre o cerebro e a castaña. Nacín dunha empanada, coa que quero alimentarte, para que non che falte. Pero este corazón, se non se come, non se parte. Eu quero alimentarte, darche o prazer de que nos piquen os pementos, a choiva, os grelos, este peito de inverno, da miña boca, aromas de moitas sopas. Eu quero alimentarte, engordarte, destas mans, con viño e boroa e queixo de tetilla. E nunha noite queda apertarte como un polvo tras as restras dos allos da porta da cociña. Wow. Precioso. Queres facer un comentario? Non, queda un momentiño, por favor. Bueno, xa baixou a boca. Mirade, estes versos, creo que todas temos sensibilidade, deberían estar nas máis altas antoloxías da poesía galega contemporánea. Nesta terra de mulleres que cargan coas bestas e sementan patacas na leira e berberechos na ribeira. É grandioso. É unha apoloxía da condición feminina inmensa. E non está. Porque, claro, o Brabú todo vai polos marxes. Afortunadamente, estades aquí estas 4 corifeas e levantastes o talento e vai Sofía pola tarde quedar moi contenta que me diga esta aventura. Moi ben. Pero aí estés, cajando duro. Momento para a historia. Vamos a dar paso ahora ao rock and roll, a banda do Peixe e a un lote de músicos e músicas que temos aquí en Muros, vale? Vámoslo pasar ben. Decimos, somos un pobo de artistas, vale, sí, é unha proclama. Non, é unha realidade. Grazas ao traballo de Jesús, digo ben, e de David, foron quen de activar todo o talento neste gran exposición do Castelo Muradán para... Que iso é bonito, non para dar un concerto de vaidoso, de vou vender o meu produto, non. Toda esta creatividade colectiva, unidos e unidas para compartir. Non tiñan nome, pero como estamos no mercado de abastos, quedan bautizados para historias, hai todo tipo, hai melgachos e hai meigas, con todos vós, o poder e a maravilla de a banda do Peixe! Despois da presentación do libro de Xurxo Souto, vamos a facer un pequeno homenaxe ao rock Brabú e vámonos centrar un pouco nas cancións típicas do Xabarín Club. Xabarín Club que moitas generacións os escoitamos e a sabemos, así que nada, queremos que todos sexades partícipes destes temas e que os sepa que os cante, vale? Moitísimas grazas a todos e a todas.
Ese aplauso para esas mans frías. Bueno, vamos a dar paso ahora aos siguientes artistas, que como dixo Xurxo Souto, en Muros hai moito artista. As fanfurriñas, Noelia, María, a outra María, e Jaime de Cachola e Cris. Un forte aplauso para eles! E elas! Moi boas. Fai frío, carallo. Fai un frío que parto os cornos. Eu coñecite nun bar cando estabas a bailar. Sí, sí, coñeciches menos bar. E me invitache a entrar. Sí, sí, viñeches todo portal. Compañeto portal. Eu nada les diré. No, no, no todo lo que parece, amigo. Hay que pensarlo muy bien. Ay, ay, las veces me la pata, tío, que todo cae al revés. Invítete a comer a un restaurante francés. Sí, sí, invitaches a comer. Dejaste aí un dinero champán. Sí, sí, tomamos moito champán. Por detrás les diré a botella de champán. No, no, no todo é o que parece, amigo. Hay que pensarlo muy bien. Ay, ay, As veces mete la pata, tío, que todo sai ao revés. Y luego che regalé un perfume de Chanel. eu xa vos direi, pois non me gusta oír ben. No, no, no todo é o que parece, amigo. Hay que pensarlo muy bien. Ay, ay, las veces mete la pata, tío, que todo sai ao revés. No, no, no todo é o que parece, amigo. Hay que pensarlo muy bien. Ay, ay, las veces mete la pata, tío, que todo sai ao revés. Gracias. Bueno, ahora tenemos que dar paso a... ¿Qué ven ahora? Aos Bouzas, efectivamente. Raúl e Adrián. Sin duda.
deixámosvos ahora cos siguientes. Os tres Jotas, Jaime e os dous Juans. Juan do Freixo. Que disfrutedes. E Juan Trator. Bueno, moi boas. Temos aquí a Jaime, Juan do camión, como lle chamei antes. Comprei un Volvo, non sabía. Comprou un camión. Ahora é Juan da furgoneta. Compraste unha furgoneta? A tractoneta, chamolle. Ah, carallo. Vamos vos a deleitar Esto con un é verdade. tema que está en do menor, que ven do clásico, neoclásico, pola orquestra húngara de Austro-Alemania, vale? Para todos vos. Silencio, que me teño que concentrar moitísimo. ¡Esas palmas arriba! Xa chegou Xabarín, que eu xa ouvi, borrando na vea de Safín. Esta tu ruxo esta canción. La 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 la. Xa chegou Xabarín, xa falei con il, e máis cun rapaces de Lali. Tocaba o clarín, tocaba o trombón, e viña silbando esta canción. Anda a procura de rapaces para o meu club. Díseselo, Juan. Depois Xabarín, eu fume con il, marchámonos todos pra Carril. Non foi en avión, foi no meu tractor, e marcho cantando esta canción. La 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 la. Outra vez. La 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 la. Esa más arriba, muros. Esa más abaixo, ora. La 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 la. Lo, non quere que marche. Buenísimas gracias. Un aplauso. Bueno, está sendo un éxito hoxe aquí. Eu creo que disfrutando aquí todos e todas xuntos da música, en Jallejo sobre todo. Siguiente canción da man de Dana e Pola. O máximo dos balallos. Bueno, vamos a ir que este é un evento especial, moi especial. Palmas. Vivían todos xuntos nun jaliñeiro, jaliñas, cans, porcos e máis coneix. E tamén comían no pasieiro. Pero o protagonista era un jalo, xa que
teclados e do agro. Ai, como canta este jalo. Churras, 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 que gallo é. Churras, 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 pero que gallo é. Eche moito jalo, era Juan do agro. Vaya peceirazo que mete el condenado. Churras, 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 que gallo é. Churras, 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 pero que gallo é. Churras, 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 que gallo é. Churras, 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 pero que gallo é. Que gallo é. Que gallo é. Pero que gallo é. Pero que gallo é. Muchísimas gracias. Churras, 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 churras. Vamos, damos paso para Marcos. Aí, gente. Moitas gracias a todos. ¿Qué pasó ahí? ¿Hay alguien ahí? ¿Hay alguien ahí? Onde barra, onde andai, cando macho da casa en la televisión. Onde va rapaz, pregunta o profesor, cando saio da clase sen dar explicación. Onde va rapaz, pregunta ao meu pai, cando saio pola porta do meu amplificador. E todos os veciños andan a preguntar, onde va rapaz? Eu vou para o local, hoxe teño que berrar. Só penso en esquecer as vosas caras de failás. No inverno a distorsión, curase con distorsión. No inverno a textura, curase con rock and roll. A mí tanto me teño que pense los demais. Eu fago ruidoso para molestar. Non penso responder cando volvades preguntar. E onde va rapaz? E onde va rapaz? Empleados pa
agora queremos que suban ao palco as fanforriñas. Cris, Germán e o gran Xurxo Souto, por favor. Un aplauso poderoso para a banda do Peixe! E recordade, isto non é o final. Isto é o principio dunha xira mundial que comeza hoxe por toda a parroquia que os vai levar directamente hasta Tasmania. Australia! Podemos falar de cachés. Falamos de cachés. Non falamos de cachés, falade comigo que só levo un 25%. Bueno, este é o último temiña que temos, a non ser que pidades máis e que a banda os repita, porque ahora mismo está todo o mundo encendido, en plan, que fajan outra. En bucle. Pois nada, acabamos aquí cun tema dos diplomáticos de Monte Alto, hoxe representado por Xurxo Souto. Chámase Gaiteiro, e bueno, donde se asentúa o tema da canción, queremos que todos os que sepades, polo menos unhas partes, que gritedes como se non houbera mañán. E daqui... Ao infinito. Ao infinito. Estamos. Eu quero ser gaiteiro! Esas palmas, soltando! Miña nai era mulata, o meu pai é sachador, meu avó un tipo bravo dos que din revolución, dos que din revolución, dos que berran polos bares. Non temos medo, temos fame. Miña nai era mulata e o meu pai un sachador, meu avó un tipo bravo dos que din revolución,
Empezamos desde o comezo, pero máis que nada de bombo. Ben, o trabajo, amigos, partiu a nivel individual e persoal colectivo. Moitas grazas a Jesús por esta revolución, moitas grazas a David por crear esta revolución, moitas grazas á banda do Peixe, Puro Talento Muradán, e moitas grazas a vos porque somos un pobo de artistas.